O Concello de Noia continúa os contactos coa demarcación de costas e portos de Galicia para definir os prazos e concretar as actuacións do proxecto de mellora da fachada marítima e rexeneración da ría. Estánse mantendo tamén reunións con Portos de Galicia en aras de ir concretando prazos e definindo as distintas actuacións e conseguindo as autorizacións para as actuacións de mellora da fachada marítima, de adiantamento do malecón na zona correspondente e tamén a retirada de fangos e dragado desa zona, de tal xeito que, como son procesos que teñen unha tramitación lenta, pois sabemos que son os primeiros pasos, pero que vai a ter unha continuidade ao longo dos próximos anos, e así se demostrou nesas reunións mantidas que na propia Dirección General en Madrid e incluso que a propia visita da ministra Isabel García Tejerina, que recientemente estivo en Porto do Son e tivemos a ocasión de departir con ela tamén sobre estes proxectos tan importantes para Noia, para a nosa localidade. Paralelamente, estáse a traballar na mellora da rede de saneamento cun investimento de €500.000 de cara á próxima anualidade. Unha obra complexa que busca a erradicación de puntos de vertido, polo que o Executivo estima que se prolongará ao longo de varias fases, cun investimento que en total podería ascender aos €5.000.000. Estas actuacións veríanse complementadas coas melloras xa cometidas en varios bombeos e na estrutura e na cuberta da depuradora. Corrixir determinados problemas de entrada de agua que estaban dañando os equipos eléctricos e algún dos equipos que deberían estar funcionando correctamente na depuradora, pero que non era así. Ahora estáse traballando tamén nun proxecto para poñer novamente en funcionamento o que é o sistema de esterilización mediante focos ultravioleta e que permitiría pois que, digamos, o proceso de depuración fose máis axeitado. Nas próximas semanas, o alcalde manterá unha nova xuntanza coa Consellería de Medio Ambiente para abordar a viabilidade da construción dunha nova depuradora.